Pois chegamos ao fin do curso. Aínda non rematou o Mundial, pero as temporadas do Real Madrid e do Depor do Real Madrid xa chegaron ao seu fin e a algún momento Fernando Blanco e Fernando Sampedro ten que coller unhas semanas de vacacións. Así que esta é a derradeira tertulia deste curso 25-26 falando de fútbol e a partir de setembro, xa coa Liga comenzada, pois voltaremos e, terán máis forzas porque os temos aquí medio explotados. Señor Blanco, señor Sampedro, que tal? Moi bons días. Buenos días. Hola, bo día. Gracias como sempre por estar aí, estades aí ao pé do cañón. Hombre, merecíades unhas vacacións, non? Ou non? Bueno, merecíamos vacacións, tamén se pasaremos a factura, tamén. Bueno, xa, non o dubido, home, pero eso falamos entre nós, xa. Eso os ointes non o teñen que saber. A ver, porque estamos en época de fichaches, as cláusulas de restricción... Hai que revisar os contratos, claro. Claro. Bueno, a ver, tenemos que revisarlos ao alza, non? Non se pode rebaixar, non? Redondear, pero para arriba, nunca para baixo. Home, si é alza... Bueno, señor Blanco, tamén, a ver, hai que mirar ese contrato que temos, non? Hola, bo día, outra vez. Sí, eu penso que sí, porque aparte, pasa tamén cos xogadores, que a polémica que teñen agora, non polémica, é que ao haber ascendido o Depor e o Leima, os contratos dos xogadores tamén se incrementan unha parte importante, entonces non vai ser o mismo tanto San Pedro como eu estar informando da segunda como da primeira, que temos que cobrar algo máis, non? Non é o mesmo esforzo, é moito máis grande, claro. Entonces, eso vai que a categoría. Claro. Bueno, pois xa estamos facendo números, aquí na emisora. De feito, nós tamén somos parte importante neses ascensos gracias aos consellos e comentarios que le vamos dando toda a temporada. Sí, Hidalgo, de feito, cando eu rajo de Hidalgo teme moito polo seu posto cando eu me enfado, sí. O temos moi claro, sí. Gracias aos teus comentarios e a andar rajando, creo que lle van poñer unha calle o nombre do campo ali no seu pueblo, o sea que cuidado, sí. Antonio Hidalgo. Sí. Sí. No, pues non será por min, E cuidado que me callou a boca, é dicir, conseguiu o ascenso, non hai nada que osetarlle. E hai que darlle confianza, lóxicamente, que me parece que é de xustiza que dirixa el, polo menos que o intente, en primeira división. Pero a mí sigue sin convencerme de todo. Non quero decir que o fixera mal, porque está claro que os resultados cantan. Ou non? Sí, pero o que pasa é que ahora lle tens que dar a razón. Sí. A ver. Ahora, pues por lo menos hai que darlle o marxen como no goberno dos 100 días, ¿no? Habrá que darlle por lo menos 3 meses en primeira. A mí me parece que máis de 100 días, porque primeira non é segunda, é un adestador novel, vai necesitar tempo. Eu diría que polo menos ata o Nadal, aínda que vayan malas cousas, habería que darlle un marxe. A ele a calquera, pero me parece, e ao equipo en xeral, porque a adaptación non vai ser fácil, Bueno, pero hai que ter en conta que antes se respetaban moito eses tempos, pero ahora cal foi a selección que perdeu o primer partido xa votaron ao adestador. Ai, sí, que votaron, sí, verdad? Túnez. Sí, que votaron, sí, é verdad. Por certo que España, Uruguai empataba con Cabo Verde esta madrugada, é dicir que ao mellor o partido de España contra Cabo Verde non foi tan malo como eu decía a semana pasada, Perdón, de que España? Querrás decir o Barçaña? Bueno, xa estamos. Se está chea de xogadores do Barça será por algo. Bueno, entón é o Barçaña. Bueno, sí, vale. A selección española. Sí. Hai que preguntarle a San Pedro a mesma pregunta que lle fixeron a Guti, que tamén protestou polo mismo. Claro. E lle dixeron que xogadores cree el que debían de estar ahora na selección española do Madrid. Todos. Carvajal, Gonzalo... pero se non xogou un partido. Si Carvajal xogou 2 partidos. Claro. Bueno, é suficiente. Pero vamos a ver, se logo vai un xogador que estivo inactivo toda a tempada e non dá unha, a culpa é do seleccionador por levalo. Claro. Eu non digo que Carvajal non sexa importante, que o era, pero non xogou en todo o ano. Claro. Bueno, nada. xogou. Non xogou en todo o ano. Bueno, é como se o leva, non é o mesmo levar a Lamine Yamal, que se lesionou ao final, pero que demostrou onte que é importante na selección, pero Carvajal... O pouco que xogou Carvajal o fixo mellor que Trent.
porque vaya fiasco. ¿Quién? Quixemos fichar a Alexander Arnold, pero nos equivocamos e nos mandaron a un tal Trent, que non ten nada que ver con Alexander Arnold. Xa verás o tren con Mourinho, como cambia a cousa. Sí, ojalá, pero... Vos están a gustar as fichaxes do Madrid? Sí, Bueno, que fale San Pedro que é o que se le afectado. Ten que dar o visto bo. En teoría, é que estamos repetindo os fichajes nas mismas posicións do ano pasado, o sea, o ano pasado se trouxo a Trent, non funcionou, agora se ficha a Dumfries. Min Dumfries me gustou cando se lle descubriu fai 2 mundiales, cando fichou o Inter, bueno, foron unha revelación, e daquela xa soara así, bueno, como son outros moitos xogadores, non? Po Madrid daquela, pero bueno, estaba Carvajal no seu prime, que se di agora, e acabou indo para o Inter de Milán. Vale, perfecto. Lateral esquerdo, ano pasado fichamos a Carreiras, onde vou eu? Carreras. Bueno, galeguizao. E agora, pois ven Cucurella, bueno, no mercado, se queres fichar un lateral esquerdo, pouco hai do nivel de Cucurella. Está coa Agliata. Bueno, sí, está coa Agliata, sí, claro. E Angeliño. Está no Deportivo, deixou estar. E Angeliño casi cun pé, E Angeliño cun pé, dicen. Angeliño, veremos a ver. Sí. Bueno. Logo, o ano pasado se trouxo a Mastantuono, este ano a Bernardo Silva. Vale, pois moi ben. Non me parecen comparables, Non me parecen comparables. Que me queda por aí? Konaté. Konaté este ano, o ano pasado se fichou tamén un central housing. De momento estamos repetindo posicións. Que significa eso? Que non acabaron de cuajar os da tempada pasada, e digamos que estamos partindo de cero. Outra vez. A ver, de momento, sobre o papel, sí, maravilloso. Sobre o papel todo é moi bonito. Sobre o verde do campo, igual xa non lucen tanto como nos tabloides. Esperaremos a verlo. Home, a ver, son nomes contrastados, que se me comparas estes 4 cos do ano pasado, digamos que estes teñen máis vitola de estrelas. Pero non quere decir que vayan dar mellor rendemento. Esperemos que sí, porque tampouco é moi difícil superar o nivel estes 4 fichaxes do ano pasado. Non é nada complicado. Teñen un listón moi baixo. E a ti que te parece? O que quede por vir, sea o Olise ou o marroquí non creo, non creo, vou facer como Luis Enrique, el 6 de Marruecos, bueno, non sei que número é, pero Bouadi, ou non sei como se chama, un rapaz de 19 anos que xogou moi ben o primeiro partido do Mundial. E bueno, pois veremos a ver que máis nos trae o Madrid. Eu estou interesado tamén, estou seguindo así un poquinho de cerca os rumores de fichaxes do Deportivo, porque hai un por aí moi gordo que igual ata que se chama Joselu, non sei, home, é un poquinho o olliño dereito de Fernando Blanco, verdad, Fer? É que, aparte, ten en conta que ainda non era prácticamente nada, estaba, bueno, lógicamente era juvenil, estaba empezando a destacar, e xogaba ali no Silleda, que depois o levou o Celta, pero sí que é verdade que o levei eu a selección galega de juvenis cando estaba eu do adestrador, sí. Pero moi difícil é que veña Joselu para aquí, non creo que veña Joselu de por aí. Non, o sea, a pesar de que é un bo retiro, pero me parece que xa ten, non sei se 32 ou 33 anos. Ou 35, Máis 35, non? Máis ben, por aí terá. Entonces, penso que a política do Deportivo non está por eso. Si votan a Escudero, están en problemas con Ximo, porque pasan dos 35, non creo que ahora vayan a traer a José Lu. Pero ter 2, 3 veteranos no equipo... 36, ten 36, 36, pois mira, sí. Entonces aí o Depor que está buscando, sí que é verdade que lógicamente, para ser un xogador contrastado ten que ter certa edade, non hai la mils así por aí pola calle, non? Para coller, entonces ten que recurrir a algún deses, pero bueno, marchou Muriqui por Fenerbahce, me parece que para o Fenerbahce, entonces hoxe dice que o Betis deixou libre a Losada, ten que... Sí, pero volve ao Celta, en teoría, non?
ten que buscar así xogadores, bueno, pues Outro que vin eu por aí, Iván Martín, pode ser, do Girona. pode ser tamén, sí. Pois Creo que Martín, non me fagas moito caso, me soa que é Iván Martín. O Depor me consta que debe de estar tamén negociando a baixa co tema de Angeliño, porque aí el ten moito interés en volver a xogar ao Deportivo. Falábamos outro día de que... Xogou algunha vez no Deportivo? Las inferiores. Sí, bueno, estuvo no Deportivo, pero nas categorías inferiores. Infantis, pero sí. No, creo que non chegou nin ao Fabril, non? No, xa se foi antes, o levaron antes de aquí. Creo que era juvenil, non Blanco. Sí. Me parece que era juvenil que marchou. O levaron antes, como está levando ahora o Madrid a xogadores do Depor, que sí. pode, como pasou o caso de Carreras, o sea, tal como está a legislación, o sea, que paguen moito diñeiro e que todos cheguen a un acuerdo, pero poden leválos hasta cadetes, poden, que é o que fai estes equipos grandes, tanto Madrid como Barça, chegan, bueno, poden levar sin pagar nada, sempre lle dan unha axuda, o mellor, para dereitos de formación, pero no caso de Angeliño foi así, igual que no caso de Carreras, que tamén estuvo aí, e que igual, pois ahora si o Madrid ten 4 laterais, pois oye, quen che dice a ti que algún deles, Angeliño ou Carreras, non volve pa aquí? Están detrás o Depor dun xogador do Castilla que é Manuel Ángel, me parece. De dous, pero un deles, sobre todo, tal Manuel Ángel, que din que un bo mediocampista, creo que mediocampista, non estou seguro, a ver se meto a pata, pero me parece que por aí van os tiros, pero, como sabedes, xa ficharon al holandés de nombre impronunciable, creo que Geiselar ou algo así, ou Geiselar ou unha cousa así. Que vos parece esa fichaxe? Bueno, a min, desde logo, non me dice nada. Primeiro porque desconozco, hai xente que depois aparecerá por aí algún friki que diga que eu sigo a Liga Holandesa de segunda e sei xoga moi ben, non? Pero non é o meu caso, Entonces, non, o meu tampouco, Vou a esperar a velo, pero non me parece, desde logo, un mercado para que veñan xogadores pa o Deportivo pa primeira división, non? O sea, hemos visto con Muratier e con Zaca veñen de ligas menores, aquí, bueno, a primeira división española xa é outra cousa, que en un futuro ou en 3 anos pode rendir, pero bueno, os experimentos que se fixeron, igual que con Patiño esta xente, non dan resultado ningún. Entonces eu iría máis a xogadores máis contrastados e que teñan xa certo currículum, non? Ainda que, lóxicamente, hai que pagar máis. Bueno, Angeliño é outra alternativa para a banda esquerda, que neste caso é Alberto Moreno, que xogara pois no Villarreal, xogara no Como, creo que estivo xogando, que xogara no Liverpool, se non me lembro mal, creo que xogou no Liverpool incluso. Xa postos pode ver tamén a Morata. Eu o vería con moi vos ollos, Tamén, eu tamén escoitei que estaban mirando tamén, sabrá seguramente máis San Pedro, o central do Castilla, creo que un tal Valdepeñas, pode ser? Sí, Víctor Valdepeñas. Pero me parece que anda detrás o Getafe, que ten máis posibilidade de que se quede en Madrid. Pero... Sí, lle vai facer unha ilusión ao rapaz xogar a poñer o autobús con Bordalás que vira o Depor. Home, aí xa entran os gustos de cada un. Pero bueno, un rapaz de 18, 19 anos, lógicamente, pues prefire quedarse en Madrid. Seguramente. Claro. Que vira a Coruña, salvo que teña espírito aventureiro, ou teña simpatía especial polo Depor, ou a súa familia. O que lle diga, oistes, o que lle diga o que lle vai fichar, que é como Río de Janeiro, que ten praia. Tamén. Entón ben seguro. Sí, é que se come moi ben. Bueno, pero eso é verdad. E a cidade é preciosa. Claro, no, sí, aí non cabe duda. E os xogadores que veñen aquí, despois, cando se marchan, todos din que a cidade é para vivir estupenda. Estos días que estamos atravesando esta ola de calor, precisamente está circulando polas redes o meme de que a mí xa me mandaron varias veces de que se ve todo nublado e dice aquí chove sempre, non vira a Galicia que se acabou o pulpo e o licor café, chove sempre, o agua está moi fría na playa. O sea que, exacto, que non veñan. Claro, lle venden a cousa ao revés a Valdepeñas, Claro. Bueno, a ver en que queda a cousa. Eu falabades antes de Angeliño, eu o vexo difícil, pero cando o diario oficial do Deportivo, que é La Voz de Galicia, con todo o cariño digo para os compañeros de La Voz, pero é certo que son un medio que
respecto ao Depor non se trabucan moito, e cando sacan eles porque o mellor cando o río soa auga leva. Vos parecería ben que viñera Angeliño? Falabades antes de idade, Angeliño creo que ten 29 anos, Alberto Moreno a alternativa ten creo que 32, 33. Non estaría mal que viñera Tasende, o maior dos Tasende, non? No, a mí me gustaría moito que viñera, aparte, home, ahora é un xogador xa contrastado, estuvo en grandes equipos, un lateral de largo recorrido, sí que é verdade que non é o mismo que xogue lóxicamente en primeira que en outras categorías, pero hai que ter que en conta que Angeliño é un lateral que ademais ten gol, nas categorías inferiores ainda sendo lateral quedou máximo goleador, o sea que é un rapaz que para min desde logo podía ser un fichaje interesante na edad que todavía se encontra. Pero ti crees que o Depor coa política de agora se vai gastar a pasta porque algún traspaso vai ter que pagarlle a Roma, No, e aparte que é un xogador bastante proclive a lesións nos últimos tempos. Eso sí, eso é verdade. Pero parece que a dirección deportiva está decidida, non, Fernando? Eu penso que sí, pero pasa que, claro, o tema económico. Ahora mismo nos equipos que ande, as fichas que manexa, non creo que estén ao alcance do Depor, pois ten que chegar a un acordo con el para que rebaixe a ficha ou por objetivos, se o equipo non descende, pois bueno, todo eso que se pon nas cláusulas polos representantes de que por objetivos, ¿no? Que é o que lle vai a salvar, e si aparte aí o que ten a favor é que o primeiro interesado en vir é el, porque de feito está nas redes sociales en todos os lados, e incluso está colgando unha canción de Maluma que se chama Volver, o sea, está todos os días. Loco por volver. Loco por volver, o sea que é máis interés imposible, ¿no? Polo feito de colgar esa canción era motivo máis que de sobra para non fichalo, Eso é un motivo de peso para non traer. Señor Maluma, benvido a lista Morosos, a lista negra de Radio Culleredo. Todos os que fagan unha música similar a Maluma poden darse por aludidos tamén. Hoxe en día, en todos os vestuarios de primeira división e de segunda e de primeira federación, ese tipo de música é a que soa cando terminen os partidos. En primeira federación e en terceira regional. E en primeira división e na Champions. Todos nos vestuarios, os rapaces desas idades, escoitan esa música, así que non hai nada que facer. Que dios conservo moito moitos anos. E Antonio Machín, como a ti, como a mí, non escoitan xa, Fala por ti, Bueno, por ti tamén, seguro que na clandestinidade, cando ninguén te escoita. Bueno, para ir finalizando, que previsións, tal como se están movendo o mercado de fichaxes, que papel poden facer tanto o Deportivo como o Real Madrid, os equipos que seguimos aquí? Non seguimos o Barça porque non hai peña barcelonista na comarca. Vai haber, bromeábamos Blanco e eu esta mañá, vai que ir que facer unha, pero bueno, aquí en Radio Culleredo a ver, porque vai haber solamente do Madrid e non do Barça. Claro, a ver, non? Porque somos xente con bo gusto. Bueno, seredes. Non digo que non, pero os do Barça tamén, non? Ou non? Non. Non. Sí, yo creo que sí. Bueno, eso me lo dices después. Te lo digo después, y por activa, por pasiva. Fuera del micrófono. En presente, pasado y futuro. Non lo dudo que me lo vas a decir. Que vos parece que os dos equipos que vimos seguindo, que temporada nos pode esperar? O Madrid mellor que a que rematou e o Deportivo, vai ser dura do Depor, evidentemente, non? Que decides? Home, eu penso que a do Madrid a fai, lógicamente, para mellorar. Sabe que con Arbeloa non tuvo suerte con o tema de Alonso, non cuajou, entonces queren un entrenador con certo prestixio, que xa estuvo aí, conoce a casa, que e con man esquerda, non? Dereita. Bueno, que sabe que é un adestrador respetado, que non é, pois, con todos os respetos, o caso de Arbeloa, que se poden ningunear de Vinicius ou Mbappé ou un xogador deses que xa están de volta. Entonces penso que están, para min, acertando cos fichajes, o que está pedindo Mourinho, que van a facer seguro mellor temporada que cada ano pasado. En canto ao Deportivo, hasta ahora dice que
está o mercado parado, non sei se vai pescar algo dos mundiales destas seleccións de Cabo Verde ou de Arabia Saudí ou de algún destes, porque a outros niveles máis altos quizá non poida ir. Despois, bueno, estaba pendiente tamén da fase de ascenso, que ao final se decatou polo Málaga, pero que aí tiña tamén pendiente. De feito, estuvo Fernando Soriano vendo a eliminatoria e estaban detrás de Chupe e La Rubia, pero ao ascender o Málaga vai a ter complicado. Entón, agora igual ten que ir a mirar o equipo do Almería, que ten un déficit, parece, por las dúas últimas temporadas, 47 millóns de euros. Ten que desprenderse de xogadores e pode ir a ese mercado ahora. A quen te traerías ti, Blanco, do Almería? Bueno, eu penso que para min arriba é un gran xogador, non sei se igual viría o Deportivo, e despois, bueno, de Barba, Leo Batistao. Arriba, Leo Batistao quizás sexa un pouco maior tamén, se están mirando. Sí, xa ten 30 e pico. Ten xente de moito gol, e todos ten que ir a pescar aí, non lle queda outra. Penso que ademais, por aquilo de que se ten que desprender de xogadores pola deuda, sería unha boa oportunidade. Pois ten que cambiar de equipo, que era mellor mercado o Málaga, porque efectivamente é un equipo de 14 canteráns, a maioría, bueno, son xente moi xoven, entonces, pero bueno, terá que buscar no Almería. Eu o primeiro que buscaría non o deixaría para o final. Volvemos ao tópico sempre de que o que máis se paga, pero ten que buscar un goleador. Un goleador, 14-15 goles. Claro. E pregunto eu, por que o Depor non lle pode disparar a algún do Celta B que acaba de ascender por primeira vez na súa historia a segunda división? Porque non os van a soltar. Bueno, sí. Lle cerran Riazor e Abegondo. Non é que xa hubo en outros anos para fichar algún xogador e non o queren no Deportivo? Cando viñera Carpin, que Carpin estaba feito con Lendoiro e non o quiso ninguén. Imagínate. Pero, a ver, estamos en 2027, No, pero bueno. Pero ahora ainda é peor. Eu penso que sí, pero bueno. Eu traería un bo xogador, pero non traería da canteira, Traería algún xogador os que teñen no primeiro equipo. Pero vamos, cos ollos pechados. Quería recordar, aparte dos fichaxes tamén, que saleu hoxe do Comité de Antiviolencia, que o que propoñen son 80.000 euros de multa ao Depor e un mes cerrado Riazor. Vamos a ver en que queda, Pois eses 80.000 euros os teñen que pagar os que baixaron o campo e se levaron os asientos. Repartirlo entre os socios. Mira a broma, se ahora lle cerran o campo un mes, a ver onde vai xogar. Pois sí, xa che digo eu que vai ser unha broma moi gorda. E iso para que despois nos fagamos risitas, nos fagamos selfies. Claro, que un día había que celebrar. Pois eso, a todos os que nas redes sociais defenden eso, que o defendan agora, que paguen eles todos esos cartos. Bueno, se lle toca pagar, lle toca 5 euros por cabeza, eso non lles importa. Pero... Ou non, se os identifican ben, que hoxe en día hai cámaras e se pode identificar. 15.000 personas. Bueno, pois o da cámara que o faga con paciencia. Claro, xa está, e que os identifique, pero que paguen eles. E me parece unha broma 80.000 euros. Aparte, según leín eu, incluso se colou no campo xente que non estivo vendo o partido, pero que ao final, co meollo entre que un salía e outro entraba, se colaron para o terreno de xogo. Pero se eso foi verdade, entón sí que é lógico que nos sancionen, porque a norma é moi clara en seguridade. Se houbo filtracións desde fora, é un problema de seguridade, digamos, unha... De sempre... Fastidiarle, vai decir outra cousa. Foi moi fácil colarse en Riazor, eso desde sempre. Bueno, pero hoxe en día, coas medidas que hai, non debería. Non debería, pero creo que sigue sendo fácil, Pues non o sei, si é así, pues se merecen a sanción, porque non... Bueno, vos que sodes moi xóvenes, no, pero bueno. Se recorda sempre a anécdota de un paisano que viña todos os domingos cunha barra de hielo que daquela valía un 50 en pesetas, decía, son o do hielo, pon Vigú. Claro. Metía por dentro, deixaba a barra libre e os partidos. Ese xa se colaba. Oye, lo de hielo non se me ocurrirá a min. Pois mira, vou levar
Bueno, pero eso é como que tamén é verídico, agora non sei se seguirá facendo, pero ata non fai moito se facía. Chegar a unha sala de concertos cunha guitarra ou calquer outro instrumento, que son o guitarrista, vale? Sí, tamén eu, pero nos ratos libres, non? Así que... Bueno, pois isto ven sendo o mismo. Aquí en Radio Colleredo, na tertulia de fútbol, dando consellos, dando un tutorial aos ointes para colarse nos estadios. Bueno, vaya exemplo que estamos a dar. Fernando Blanco, Fernando San Pedro, vos agradezo de corazón, e sabedes que é verdad. Mira, outra anécdota a colación desta antes de acabar. Venga, a última. Eu dixen o propio Miguel Ríos, cando tocou Miguel Ríos, non no 82, no 83, en el rock dunha noche de verano, eu me colei no estadio de Riazor por o concerto con Luceleño, eu con rapaces aquí da miña calle, pois nos coláramos 5 ou 6. Vale. Hombre, a gracia é que moitos anos despois yo confesei ao propio Miguel Ríos. E dice, mire, que sepas que yo me colé, diciendo, me dice, pues hiciste bien, hombre, que cara. Cuando, es que él además era un empresario, era un que arriscaba os cartos. Me dice, pero mira, gracias a eso, pues igual estamos ahora aquí hablando tú y yo. Digo, pues también tienes razón, veña. San Pedro, tú sabes que non prescriben esos delitos, ¿no? Sí. Además, ya, cuento con el beneplácito de don Miguel Ríos. Bueno. Pero o que non contache como te colache, que era amigo do porteiro. No. Pues, si te digo a verdad, non sei exactamente como nos colamos, porque eu era o pequeno, éramos 5 ou 6 rapaces, e eu era o máis pequeno. Ou levabas o hielo? No, hielo non levaba, non. Precisamente hielo non. Son por decir o que levaba. Bueno. Dando aquí mal exemplo na tertulia de Radio Colleredo. Decía eu, antes de costar esta triste historia... Triste nada. que tengo que agradecervos, e sabedes que de corazón, e Radio Colleredo vos agradece esa paciencia, esa xentileza de poder contar con vos, para poder darlle pois nivel a esta tertulia e poder falar con fundamento do que é o fútbol e a paixón polo fútbol, e poder pois un pouco seguir aos nosos equipos e poder seguir facendo o ano que ven, o curso que ven. Vos convido, se queredes, terei que soltar a pasta evidentemente para ampliar vos o contrato debidamente para a partir de setembro pois volver a tertulia da Radio Colleredo. Gracias Blanco, gracias San Pedro, de verdade. Pois, moitas gracias a vos. Felices vacacións para todos. Nos vemos en septiembre entonces. Efectivamente. Gracias, Fernando. Exactamente. Que podamos seguir pasando ratos divertidos aquí todos los lunes. Rajando. Sobre todo rajando. Exactamente. No, contando historietas. Rajando tamén un pouco. Que a salsa. Non tanto como se debería. Eso. Gracias a los dos Fernandos. Un saludo. Unha aperta. Unha aperta. Moi bo día. Hasta setembro.